Ola, son Irene Mareque e hoxe veño a facer un book trailer do libro Nubes de evolución de Andrea Maceiras, unha escritora galega de 37 anos, nacida o 6 de novembro de 1987 na Coruña. Andrea, ademais de escribir libros, tamén é profesora na Universidade da Coruña. Ten libros moi bons, como Europa Express, O que sei do silencio, Que me pare o corazón se te esquezo, A folla azul e, por suposto, do que vou falar hoxe. Neste libro comeza falando Amanda, unha rapaza de 19 anos que traballa limpando unha estación de autobuses. Esta rapaza quedara preñada moi xove e perdera moitos dos seus seres queridos porque non apoiaban conseguir adiante. Aínda así, ela non se arrepentiu xa que tivo a Ángela, unha nena moi boíña a que lle gustaba moito escoitar as súas historias cando voltaba ao traballo pola noite. Na estación na que traballaba, coñeceu a Uxío, un rapaz louro que lle chamou a atención dende que o veu. Uxío estaba a sufrir o divorcio dos seus pais e a súa separación de Mariña, a súa moza. Tamén coñeceu a Luís, un vello profesor de literatura que estaba fundido na soidade pola morte da súa muller, Ángela. Ángela era unha rapaza maravillosa que tivo un importante papel no libro, aínda que non falase. O camiño destes tres individuos xuntouse en frente dunha pintada na que puña When will those clothes disappear, cando aínda non sabían que despois dese momento as súas aburridas vidas cambiarían por completo. E se queres saber como cambiaron as súas vidas e que pasou despois, pois tes que ler o libro. A miña persoaxe preferida foi Uxío, xa que para min foi o que mellor solucionou os seus problemas e tivo o valor de facelo, aínda que tamén me pareceu moi bonita a historia de Luís coa súa muller. En concreto, o libro gustoume porque dá moito de que pensar, xa que realmente ti non sabes o que está a sufrir unha persoa cando aínda non a coñeces e só a ves. Entón, pois, como dá de pensar, pois gustoume. E ata aquí o meu book trailer.